En este sentido, a perspectiva que se abre agora de cara ao control indirecto de un mercado sereno que permita que as cousas na cidade histórica señan tamén serenas, pois ten que ver con resolver un problema da cidade toda, que é o problema de que a discontinuidade da política de vivenda na década dos 90 nos produciu unha aceleración do proceso de deslocalización residencial fora do noso municipio, encadenando uns problemas de mobilidade que se suman aos que a cidade xa tiña e que en realidad constituen ao día de hoxe quizá o problema urbanístico máis grave que ten Santiago. Quizá o problema máis grave, o problema do século, en realidad, e non só na cidade de Santiago, mencionaron ustedes nas outras cidades galegas tamén, quizá seña o problema do manexo da mobilidade na cidade real, que xa non é a cidade do municipio. En este sentido, a resposta que a cidade lle dá na perspectiva da década dos 20 é a de que señamos que a rebordar a limitación que impediu que o crecimento demográfico da cidade de Santiago de Compostela, acompañando evidentemente a un proceso de desenvolvemento da actividade económica e de xeneración de emprego, que é o que determinou que a nosa cidade fora das 7 cidades galegas a que na década do 90, o que vamos do 2000, xa a cidade máis dinámica demograficamente, máis que as dúas áreas metropolitanas, que norte e do sur, en términos relativos, e incluso respecto de alguna en términos absolutos, que esta dinámica económica da cidade, dinámica de emprego, dinámica consecuentemente atractora de poboación, que esta dinámica non formos quen de xestionala na cidade continua, na cidade de proximidade, na cidade do transporte urbano, e, en realidad, se nos escapara hacia o dumping dos municipios limítrofes, donde, en realidad, o único que pasaba era que a vivenda podía ser máis barata. A resposta a esta cuestión nunha perspectiva da década do 2020, donde a cidade mira hacia adiante imaginándose que con crise e sen crise e na salida da crise a dinámica urbana da cidade de Santiago sigue sendo unha dinámica de oportunidades, porque a cidade está nun momento especial, primeiro porque leva acumulada moita enerxía que comentábamos nos proxectos heredados, pero en segundo lugar porque van a pasar cousas bastante importantes nesta cidade para as que a cidade se preparou, e entre elas as que teñen que ver ca transformación extraordinaria das infraestructuras de transportes que van a chegar por primeira vez a Santiago, relacionando a cidade das redes europeas de transporte, ferrocarril, pero tamén as autopistas, pero tamén o desenvolvemento aeroportuario, máis as actuacións que se están facendo na cidade de preparar un soporte infraestructural para a atracción da actividade económica de novo tipo, que complexice esta base económica que é tan serviente do emprego público